Para min era vital facer este traballo. As persoas van e veñen, os paisaxes están aí moito tempo. Ter as persoas, non sei. É un reto porque está todo nas persoas. Agora mesmo non temos problema. Agora está todo, mañá non sei. Para ben e para mal. Me parece complicado sacar de... E a veces me pregunto que quero sacar, non? Que queremos sacar? Se hai que sacar algo, por qué? Bueno, esas dúdas dentro do arte sempre se ten que haber, creo. Bueno. Moitas gracias. Perfecto, moi ben. E que? Vas te poñer seria ou queres salir? Risueño. E si. Tu sal como que eres. E si. Ya? Alguien se toma nada más. Tú vas a hacer un retrato y va y como moito son fraccións de segundo, ¿no? Ahora vaya boa. Todo o proceso anterior antes de hacer un retrato é importante. Ala. Importante porque vai a salir unha cousa ou vai a salir outra. Que tal? Dependendo do proceso anterior a ese clic. Habrá casos en que o clic non necesite de proceso anterior e outros sí, ¿no? Un pasiño adiante, fai favor. Aí. Témonos que poñer aquí así, mirando pali po incio, ven. Mira, temos que mirar ali pro incio, ven. Ven pa aquí. Vaya vista. Claro, non ves. Vaya vista, ven. Ven, ves, moi ben. Ponte aquí de pé, así os dous, mira. Ponte así. Mira, é así. Ala, e temos que mirar pali, mira. Pali po toño. Tens que mirar po toño, ven. Gracias. De hecho, gracias por deixarme facer a foto, eh? Oiches. Moitas gracias. Se se ve en foto, que crees que... Igual se... Bueno, non sei, porque os espellos tuveños que tapar. Na habitación, o espello da cómoda teño que ter tapado. O mellor ahora hai veces que sí, que se mira no baño, algunhas veces mira así. Pero o primeiro non podía verse, porque era horrible. Entón, tuvemos que taparlos todos onde había espellos para que non se vira. Pero ahora, o mellor... Pasa que, bueno, non se reconoce, non sabe, non reconoce a nadie, pero... Que rápido. É increíble que sea tan rápido. Que pase unha vida dunha generación así tan rápido. Ou, aunque non pase tan rápido, nos vémola como un soplo, claro. Non, de todos. Iso pasa nos a todos. Pasa moi deprisa, todo. Sí. Ay. Andar por aí cansa moito. Andamos bastante. Jaleo pa aquí, falar con homos, sacar as fotos, montar, desmontar. É todo, sabes, un proceso aí na cabeza, tío, tensión. Quedo cansado. Eso cansa. Mira, sabedes os avispas que son. Que serán? Avispas. Eso é abella. Por que? O sabes? Sí. Por o sonido? Porque recordo que era unha abella.
Creo que si o arte non toca, está jodida. Ten que joder tamén un pouco, tocarche dentro, non? Que che revolva algo dentro, non?